O hipermercado Eroski de Noia foi escenario esta mañá do acto de presentación da nova campaña da posta en valor dos produtos galegos que desenvolverá esta firma de supermercados durante os próximos meses. Con esta campaña seguimos acercando la calidad de la producción local a todos nuestros clientes, ofreciéndoles la mejor elección en nuestros lineales, que son reflejo de nuestro compromiso con lo local. No acto contouse tamén coa presenza dos directores da Axencia Galega de Calidade Agroalimentaria, Manuel Rodríguez, e de Galicia Calidade, Alfonso Cabaleiro. Na súa intervención, Manuel Rodríguez incidiu na importancia de apostar pola calidade para poñer en valor os produtos agroalimentarios galegos. Compromiso dos operadores, compromiso de todos os proveedores en posicionarse con produtos galegos de suprema calidade no tope gama de todas as posibles eleccións ou dos procesos produtivos que temos en Galicia. Compromiso da distribución, da nosa distribución, por poñelos en valor, por darlos a coñecer, por poñelos en lugares preferentes nos seus lineales. E por último, por compromiso, con compromiso, a través dos que visitan estos centros. Tamén participou a concelleira de Comercio de Noia, Mariola López, quen destacou a aposta de Begalse Eroski por potenciar os produtos de proximidade e de calidade e dalos a coñecer directamente aos consumidores. E que entendemos que é unha maneira de potenciar de xeito as empresas galegas, dando a coñecer os seus produtos dunha maneira cercana e sinxela aos potenciais consumidores. Ademais de acoller a propia presentación da nova campaña, o hipermercado Eroski de Noia acollerá dende hoxe ata o próximo sábado diversas actividades promocionais, principalmente en formato de degustación, para dar a coñecer aos clientes os produtos de proximidade dos provedores que participaron nesta acción específica, entre os que se atopan bodegas Martín Codas, Coren, Ternera Gallega ou da Veiga.